Pero ti non crees que a xente que é cantante de verdade, que foi a clases de canto, que cantan ben, e ao mellor non lle dan a oportunidade. E ven un aquí que ten 100.000 seguidores, vamos a sacar unha canción. Pero eso como todo, que fai máis gracia? O cantante que canta que te cagas é super afinadiño, ou o que che vai á televisión e canta tómala casitos, non sei que, non sei canto, sabes? Vale, unha cousa é facer gracia, pero outra cousa é ti se queres escuitar música, che gusta a música, a quen vas a escuitar? Home, nós escoitamos, cada un ten os seus gustos e cada un escoita a música de calidad, claro. Pero, A ver, eu escuito de todo, eu a verdade, tamén. menos hardcore, Sí, que sí, non eu tal, tamén. pero escuito de todo. Pero si que hai voses que dis, hostia, que voz, tal, non sei que. E despois ves cancións que dis, a maña merda, pero fanche gracia. Sí, sí, Pero sí. haberá xente que é cantante de verdade que estea na súa casa cajándose en Cristo. Sí, eso pasa moito, bueno, é normal que lles de coraje, pero, bueno, que queres? Mira, cando o mellor que ten facer unha canción é que bueno, non é como ter un fillo, pero é parecido, non? É algo teu. E cando tens o resultado final, flipas co que che dá, sabes? E despois, en plan, cando pasas ao mundo e a escoita o resto da xente, e ves que ten moi boa recepción e que lle gusta a xente, iso é o mellor que hai, é o máximo. Pero porque a ti che gusta ese rollo, pero a min non é algo que me... Pero, Bueno, a igual ver, che vai telín, eu fixen a de Concha e Manolo e fixeme gracia. Claro que sí. Fixome gracia porque eu metín, foi moi bueno, ti vístelo. Entón eu teño Sí, unha sí, canción que fixen de coña que é Concha e Manolo. E Eu metí unha foto así un pouco sugerente, en bikini e tal, e puxen para contenido exclusivo, pincha aquí. Sí, acórdame. E entraban e escoitaban a canción de Concha e Manolo en YouTube. Pero tuvo 1000 e pico visitas a canción. De terceiro, e dixo, pois a xente está escoitando a canción. Pois houve xente que me dixo, hostia, pois pegouseme a canción. E eu, ai, que guai. E houve un tipo que me pon, el enlace a OnlyFans me abre YouTube. En serio? Xurcho por Dios. Eu tamaño sou normal e diseño, non, é que era unha broma. Pois o fulano tuve no que bloquear esta semana. Estuvo desde aquela que isto fui, pois mira, en noviembro ou así, seguido, mandándome, jolín, pero mándame contenido, que te pago, te hago el Andean Explorer, me puxo un día. Sí, sabes que me falaron? sí. O que é isto? Era un trenecito que iba por Perú dando voltas. Mira. E o outro día vai e escríbeme, arroz, pero así con ese, arroz suavizante, tal, mandando unha lista de compras. En serio? Eu creo que é un tipo que fixo a coña, que fixo para vacilarme, para ver se eu lle entraba o xojo. Non quero nada de Andean Explorer, nin nada deso, a xente está fatal. Ti ao final consideraste artista. Ti és artista. Digamos que eu son unha persona normal e corrente como calquera outra persona, pero a maiores teño un personaje creado. Vale. Un personaje que é